Os equipos da Terceira Federación afrontan este domingo unha nova xornada de Liga. O Boiro medirase ao líder, o Compostela, mentres que o Noia recibirá no Julio Mato ao Alondras, ambos coa necesidade de sumar puntos. Os últimos enfrontamentos non trouxeron alegrías para os equipos da Terceira Federación do Barbanza, un feito que intentarán cambiar nas seguintes xornadas que se disputarán este domingo, 1 de febreiro. O Boiro buscará contrarrestar o último partido perdido contra o equipo de Estradense, enfrontándose ao S de Compostela, o equipo máis forte da Liga e o cal ocupa a primeira posición do taboleiro. Xogarán como visitantes no Estadio Verónica Boquete ás 5 da tarde, nun cara a cara no que os boirenses tentarán conseguir máis que nunca esos 3 puntos para así seguir ascendendo dentro do top 5 da clasificación. Por outra banda, o Noia tamén busca sumar. A semana pasada, os barbanzás disputáronse contra o Lugo B, contra quenes non foron capaces de ir máis aló que o empate a 0 final. Ao contrario que os boirenses, os de Noia competirán como locais no Julio Mato contra o Alondras, buscando escapar da zona baixa da clasificación. Ambos teñen obxectivos claros e están preparados para as súas xornadas esta fin de semana.